As barreiras comunicativas son unha das principais dificultades que atopan no seu día a día as persoas xordas. Hoxe, un grupo de nenos e nenas vilagarciáns entraron en contacto coa lingua de signos a través dun contacontos. Gústanos achegar un pouquiño o tema da diversidade sensorial á rapazada, é dicir, que pouco a pouco coñezan en que consiste a diversidade sensorial a través dos contacontos, das sensibilizacións, que aprendan o que son as persoas xordas, xordocegas, a lingua de signos e achegalos un pouquiño a estes temas. Raquel e Alba traballan nas súas actividades con nenos moi pequenos, para moitos a lingua de signos é aínda unha descoñecida. A súa reacción é moi positiva. Como é unha lingua visual, a verdade é que resulta moi atractiva para os pequenos. Estamos tendo resultados moi óptimos, dende moi pequeniños, é algo que lles chama moito a atención, tratan de imitar, axúdalles a traballar un pouquiño así con motricidade. Sempre observamos que tanto os contacontos como as actividades que facemos onde interven a lingua de signos é moi ben recibida sempre dende os máis pequenos ata os maiores de todo. O contacontos en lingua de signos tivo lugar esta mañá á sombra das árbores da Praza da Independencia de Vilagarcía. Hoxe, a través de varias historias, os rapaces aprenderon as letras do alfabeto, as cores e mesmo o nome de varios animais. A ensinanza da lingua de signos nos centros educativos segue a ser aínda unha asignatura pendente, aínda que nos últimos anos xa se foi introducindo pouco a pouco. Cada vez coñecen a máis, cada vez atopamos máis nenos que nos coles teñen experiencias vinculadas á lingua de signos e parecenos experiencias sempre moi ricas e moi positivas. Porque aprendendo lingua de signos dende pequenos non só descubrimos un xeito diferente de comunicarnos, estámonos abrindo o mundo e mellorando tamén a accesibilidade social daquelas persoas que teñen como xeito único de comunicación as súas propias mans. Faltan máis. A ver, axudádeme que non me lembro do conto que era.